Este é o aspecto que poderá ter a Praza de Abastos de Vilanova co novo proxecto de renovación que presentou o goberno local. Aínda que pareza unha praza nova, a actuación levarase a cabo no exterior das instalacións actuais e na primeira planta, sen afectar ao normal funcionamento do mercado. Se cambia el aspecto exterior, se aprovecha un espacio bajo cubierta, apoyado na estructura que hai, pero no se cambia, con lo cual la parte de plaza que conocemos queda como está, todos los puestos quedan como están, no va a haber tensiones de me van a cambiar de sitio, me van a dar lo mejor, no. Van a seguir trabajando todo el tiempo. A clave do proxecto, a pesar do seu impresionante deseño, reside na primeira planta, onde o concello creará 8 postos de comida para dinamizar a instalación. Van a ser 8 puestos donde estamos estudiando la fórmula para que haya diversidad y todo el mundo, pues desde los vegetarianos a los que sean amantes de productos del mar, de todo tipo, haya diversidad, no nos pongan una barbaridad, 8 puestos de pizza, 8 puestos de empanada, 8 puestos de freiduría de pescado, no. Ademais, o espazo gastronómico completarase con dúas zonas de lecer para nenos e mozos. Aprovechamos, porque el espacio es grande y lo permite, y vamos a crear dos zonas. Una zona juvenil, digamos, donde, como sabemos que es lo que más les gusta, pues son las pantallas, los teléfonos y tener banda ancha gratis y rápida, va a estar dedicado a eso, y otra zona ya para los niños menores de 10 años. Dende Vilanova agardan que a nova praza teña unha gran acollida, especialmente tendo en conta a actual situación laboral das familias. Hombre, nosotros creemos que va a tener bastante. Por lo que comentamos hasta ahora, va a tener bastante porque hay una sociedad, hay unas familias que, unas familias modernas, como tienen que ser, donde trabajan tanto los padres como las madres, y las madres como los padres, y no tienen tiempo. Na presentación estivo presente o director xeral de Comercio e Consumo. Dende a Xunta valoran de forma moi positiva o proxecto vilanovés. Sexan espacios tamén con multioferta, xa non solamente do produto local, coas vendas a través dos postos dos praceiros e das praceiras, senón tamén un espazo de encontro gastronómico, non? Que poña en valor, sobre todo, pois a calidade dos nosos produtos. Tras deixar libre a primeira planta da praza e presentar o deseño, o goberno local continúa traballando cos trámites oportunos para optar ás axudas europeas e da Xunta e converter o novo espazo gastronómico nunha realidade.